A plataforma en defensa da sanidade pública da Barbanza agarda un respaldo sen precedentes na mobilización convocada para este vindeiro xoves, ás 8:30 da tarde, en Ribeira, baixo lema Salvemos a sanidade pública. A marcha partirá dende o centro de saúde da localidade para rematar na praza do Concello. Con ela pretenden facer unha chamada de atención e que a Xunta, dunha vez por todas, garanta unha atención primaria digna, con profesionais suficientes que permita un bo servizo aos pacientes. Estas movilizacións, unha vez máis, son para exixir que a sanidade pública da nosa zona sexa tratada pola Consellería como se merece, non? Sabedes que cada vez a atención primaria está máis desatendida, con profesionais insuficientes, con ausencias de longa duración. Cando decimos ausencias de longa duración, decimos ausencias de máis dun ano sin cubrir. Dende a plataforma opóñense tamén ao continuo desmantelamento o que, segundo sinalan, a Xunta está a castigar esta comarca, poñendo como exemplo o que acontece nos centros de saúde de Palmeira, Taragoña ou Cabo de Cruz, entre outros. Tamén piden melloras na atención hospitalaria que se dá no Hospital da Barbanza. O problema de que os hospitais comarcais están sendo desmantelados e temos un problema en estes momentos de cobertura de especialistas en moitas especialidades, internistas para a atención diaria e despois en outras especialidades para a cobertura de gardas, radioloxía, pediatría, obstetricia. Ao longo das últimas semanas a plataforma tamén veu realizando unha recollida de sinaturas que agardan poder facerllas chegar ao Conselleiro de Sanidade para que se dean solución a todas estas reclamacións. O BNG tamén mostrou o seu apoio a esta causa, chamando a veciñanza a mobilizarse e sumarse a esta convocatoria na defensa da sanidade pública. Os nacionalistas mostraron a súa preocupación sobre a situación que padece a atención primaria, cuxa situación actual exemplifica, segundo eles, as consecuencias de 13 anos de recortes e privatizacións do goberno do Partido Popular, con consultorios médicos pechados e baixas e vacantes de facultativos que non se cobren. Estamos a ver centros de saúde con moitísimos menos facultativos, nuns casos máis que noutros, pero moitísimos menos facultativos dos que lles corresponde, dos que teñen asignados. Non só estamos a falar do persoal facultativo, sino tamén do persoal de enfermería. Hai incluso persoal médico que non ten asignado o seu correspondente persoal de enfermería, e tamén estamos a falar da atención, ou máis ben teríamos que decir falta de atención pediátrica nos nosos centros de saúde.